Nos estamos contentos, as centrais sindicais polo paro que está habendo. Temos unha diferencia moi, moi grande coa patronal, porque nas tres provincias afectadas que estamos negociando, o único que nos están dando é un 2,66%, non nos queren pagar os atrasos con carácter retroactivo e, ainda por riba, tampouco queren reducir a xornada, que para nosotras é moi importante, porque é un sector absolutamente feminizado, con moitísimos tempos parciales, e entendemos que se reducimos a xornada, as compañeras teñen maior salario, non? Independiente que as que teñen xornada completa, pois van a traballar menos. Non pedimos moito, pedimos 37 horas e media. Porque temos folga en Pontevedra, temos folga en Ourense, siga folga de Lugo, e a ASPEL vai a ter que chamarnos a mesa de negociación. E se non é así, seguiremos loitando por ter un salario mellor. Nos pensamos que hoxe é un éxito rotundo deste primer día de folga, e o que lle pedimos a ASPEL, que é a que está negociando nas catro provincias, que teña sentido común e que se siente coas centrales sindicais e coa representación das traballadoras para conseguir desbloquear unha folga de Lugo que levamos 90 días prácticamente e o que pode pasar en Ourense e en Pontevedra.